O presidente da Deputación de Ourense, tamén de Partenalia, reivindicou no encontro de traballo celebrado no Museo Etnográfico de León a importancia desta rede europea de gobernos intermedios. Nesta xornada, que contou coa presenza de políticos de administracións públicas intermedias e expertos europeos en turismo, falouse de temas como os seguintes. Xornada de Partenalia, que é a Asociación Europea de Gobernos Provinciais que presido, con representantes de varias nacións europeas, como o presidente das provincias de Polonia ou as provincias rumanas, para falar de patrimonio, para poñer en valor o modelo da Deputación de Ourense, o modelo da planificación, da programación, o Camiño de Santiago, o noso potencial termal, ahora, sin dúbida, potenciado pola conexión coave coa capital do Estado en pouco máis de 2 horas. Xornadas para intercambiar experiencias, para aprender uns dos outros, para ver o que se está a facer en Europa, para comprobar a vanguarda e tamén ter a capacidade de ver como dende Ourense estamos marcando un camiño interesante que é copiado noutros gobernos e que é o momento do turismo, do patrimonio, da arquitectura, da cultura. É unha provincia como a nosa, a piques de implementar o programa de destino turístico inteligente, pois é unha grandísima noticia, pois compartir cos colegas europeos a nosa boa forma de gobernar. Manuel Baltar remarcou o modelo de planificación da Deputación, da programación do Camiño de Santiago, o potencial termal e a conexión coave. Na primeira parte da xornada intercambiáronse boas prácticas vencelladas á promoción e xestión de lugares turísticos e os seus monumentos históricos, especialmente en zonas rurais. Tamén se falou sobre o turismo de proximidade e houve un debate sobre a necesidade de aumentar o poder de atracción dos turistas e como blindar o máximo recoñecemento institucional e visibilidade da riqueza patrimonial dos territorios europeos.